Ola María, moi boas, vexo que tes nas mans algo que pode parecer un conto. Pero que non é un conto exactamente, podemos considerar un álbum ilustrado, é unha nova publicación de Xerais nunha colección que se chama Pequena Memoria, e neste caso a la bandeira de San Simón, de Eva Mejuto e Bea Gregores. E sabes que durante a Guerra Civil a illa de San Simón, pois, foi, penal. Foi, foi penal. Ali pasaron máis de 6.000 persoas por, por esa illa. Non? E estas lavandeiras, eh, cando encarcelaban ali a xente, eh, formouse un grupo de cooperación, digamos, de xente das aldeas próximas que se adicaban, pois mira, en concreto a lavandeira bandeira eh, é porque moitas mulleres, neste caso eran fundamentalmente mulleres, adicábanse a lavar a roupa dos presos, elevaban ya limpa, ou a darlle comida, a mandarlle comida aos que non tiñan familia, ou a facerlle chegar pois, cartas das familias, por exemplo, a eses presos, e esas chamábanse as lavandeiras ou, e, e as madriñas de San Simón. Era esa rede de mulleres que, que axudaron os presos. os presos durante esa época. E entón, o que fai este libro ilustrado, xa ves que as gardas... Ah, pero claro, Claro, porque as gardas, uh -huh. as gardas están feitas con, con fotografías reais e este fondo das gardas é unha carta original dun, dun, dunha persoa que estivo ali presa. as protagonistas, porque os protagonistas deste libro son dous nenos, Teresa e Xulio, e son protagonistas reais, É decir, es decir, existiron na vida efectivamente. Na, na, a historia na que se o, o fondo desta de historia que se conta aquí é eh, real, vamos. Así que a, que, a pesar pues, de, que que a que a de, de que moi a primeira sensación é de un conto, conto pero non porque un conto ilustrado, un, un álbum ilustrado, pero sí, dun dun tema, pero con un fondo serio, que sí. non é eh, Histórico. A ver, que sí que se lle pode, si sí, realmente sabes que está contado dun xeito moi fácil, e moi ilustrado, para falarlle aos nenos, pero é para dar a coñecer eso, outra bueno, pequena parte claro, da nosa historia. Bueno, pero claro, creo que podemos empezar, eh, parte da historia recente, da nosa historia máis, máis, máis cercana, Pode, podemos e edar, edar os máis pequenos a través deste tipo de, de contos é eh, é eh interesante non só para eles, sino tamén para para todos nós, porque moitos podemos descoñecer o que realmente pare, eh, sucedeu na na Illa de San Simón e eh, a través de esta historia eh sabelo, porque creo que hai máis historias que unha historia nesta neste neste conto, pois xa saben. A la, a lavandeira creen, ao principio que eran as lavandeiras, no, A lavandeira ah, de San Simón, unha historia moi, moi cercana a nós de unha illa moi coñecida na ría de Vigo.